Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela no 107, perdón, .7 de FM. Saúdo por Ramón González, con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociales e Manuel Gil gravando o programa para a canle de YouTube do Burela Pescados Rubén. Peche apaixonante do 2017 para os dous equipos do Burela Pescados Rubén con sendos derbis. O equipo feminino remata o ano cunha visita a Ourense en Vialia, un partido moi complicado, moi bonito seguramente para os espectadores que se acheguen aos Remedios, mentres que o conxunto masculino pois recibe en Vista Alegre ao Noia. Imos empezar coa primeira división feminina, con ese Ourense en Vialia Pescados Rubén Burela, que será o venres ás 9 da noite en Os Remedios E temos hoxe unha xogadora do Burela Pescados Rubén, a Julia Forsiuk. Boas tardes, Julia. Buenas tardes. Para comentar ese partido. Bueno, como decíamos, difícil saída para as discípulas de Julio Delgado e de Iván Cao Lucas, que queren resarcirse desa derrota na pista do Leganés por 6-1. E o cadro da cidade das Burgas é séptimo, ten 20 puntos, e chega ao encontro logo de sumar dúas vitorias consecutivas ante Leganés por 4-1 e ante Peñas Plugues por 1-2. Como local, Ourense sacou 11 de 18 puntos posibles, mentres que as burelesas pois sumaron como visitantes 10 de 18. Situado na terceira praza con 28 puntos, o Pescados Rubén Burela está a 3 do líder, o Atlético Navalcarnero, e a escadra laranxa pois quere como mínimo acabar o ano con esa, como mínimo, xa digo, distancia de 3 puntos sobre o líder. O equipo ourensán do Ourense en Vialia, vixente campeón da Copa de España, un equipo plagado de internacionais, ten xogadoras de moita veteranía, Bea Seijas, que ten 43 anos e sigue competir ao máximo nivel, a porteira Vane, goleadora Sara Moreno, Marta, Luci, que vén de disputar o torneo Catro Nacións, moitas xogadoras internacionais nese plantel de luxo do Ourense en Vialia. Imos conversar entón con Julia, ímonos pasar ao castelán para que este máis cómoda. Julia, bueno, Julia, ¿cómo está el equipo después de esa derrota contra el Leganés? Ahora mejor, pero sí, es verdad que nosotros un poco triste porque pensaba que este partido necesita ganar y todo partido necesita ganar, pero es futsal, es deportivo y ahora necesito no recordar este partido y pensar sobre el partido mañana. Bueno, ¿qué os pasó? ¿Qué crees que os pasó en Leganés para perder el partido? ¿Por qué crees que fue la derrota? Porque perdemos. Es muy difícil pregunta. Mira, y yo pienso que cuando tenemos un gol y podemos jugar más 4-4, pero este día Burela jugar 5-4 muy, muy bien y último partido con Roldán es como una sorpresa para todas personas. Pero este día, este juego, sabes, no tenemos suerte y Leganés para mí jugar un poco otras porque todos equipos jugar, cuando Burela empezar 5-4, todos equipos jugar más abajo. Pero Leganés es como una sorpresa porque jugar más fuerte y muy arriba y yo pienso para nuestro equipo es como no esperamos este. Entonces este juego no muy fuerte y entonces muy difícil cuando tú tienes 5 goles, es después muy difícil para recuperación, ¿sabes? Pero no pasa nada, es normal, es vida, es sport y todos los equipos perder, todos los equipos ganar. Es... Ahora necesito pensar sobre errores y trabajo mejor. Bueno, importante ganar el partido, no tener otro tropiezo, no dejarse puntos en Ourense. Después de una derrota contra el Leganés, importante no acumular dos partidos sin ganar, ¿no? Sí, es muy importante y es, sabes, es necesito trabajo no solo como físicamente, es para cabeza, para ayudar, para como una psicología, porque es muy difícil después partido cuando perder y ahora es para mí Ourense muy buen equipo y es muy difícil, pero yo creo en mi equipo, yo creo en mis entrenadores y mañana miramos. El año pasado militaste en el Leganés, justo el equipo que contra el que acabáis de jugar, y ya jugaste un partido contra el Ourense, el rival que os toca este fin de semana, 2-2, quedasteis. ¿Cómo viste al equipo, el rival contra el que vais a jugar el próximo fin de semana? El Ourense. Como Ourense, para mí. Sí. Cuando yo jugaba en Leganés y jugamos 2-2, para mí este equipo muy bueno, tiene muy fuertes jugadoras como Sara Moreno, buena pívot, y también capitana Marta. Y mira, ese equipo tiene muchas jugadoras mismo nivel, ¿sabes? Es muy bueno porque puede más rápido cambiar, no como nosotros. Pero ahora para mí es como este campeonato, es tú no puedes, sabes, por ejemplo, resultado toda jornada, porque Atlético Futsi jugar con Guadalacín 2-2 y Burela jugar Leganés 1-6. Entonces, yo no sé que mañana el resultado no quiero hablar, pero necesito respeto de todo equipo y necesito cuando tú empezar a jugar y solo queréis para ganar y nada más, pero no sé. Imagino que ya habréis visto algún vídeo del Ourense Scouting. ¿Qué os dice Julio sobre el rival? ¿En qué cosas insistió más? Cuando miramos vídeo. Sí. Julio habla que necesito ganar y necesito hacer todo movimiento y todo trabajo que tenemos en entrenamiento. También más importante para, sabes, cuando jugar uno con uno para uno. Si tú ganar como no sé cómo explicar, pero necesito ganar, necesito no perder todo movimiento. Y quiere que nosotros jugamos 4-4 bien, porque yo pienso que quiere que, no, cree que podemos ganar este partido 4-4 y entonces espero también, porque 5-4 es como una lotería, ¿sabes? Puedes marcar y puedes perder muchos goles. Imagino que é moi importante la concentración, estar bien metidas en el partido durante los 40 minutos, ¿no? Sí. No entiendo, pregunta. La concentración me refiero a la intensidad en el juego, a no relajarse, a no cometer errores. Sí, mira, estar atentas. Sí, es como partido, necesito decidir durante partido. Por ejemplo, tú puedes empezar el juego muy agresivo y tenéis también muchos errores, pero necesito, si una cosa no bien, necesito cambiar, pero yo pienso que ahora todos los jugadores quieren ganar muy, y antes voy a vacaciones, quieres como jugar, como puede jugar. Y ahora para mí hoy muy buen entrenamiento y todo equipo en humor de motivación, ¿sabes? Entonces... Bueno, a nivel más personal, Julia, esta es tu segunda temporada en España. La pasada temporada jugaste en el Leganés a partir de enero, e hiciste ya la pretemporada con el Burela Pescados Rubén, pero no te quedaste. Este año sí que juegas para el equipo. Como una segunda oportunidad. ¿Cómo estás viviendo esta primera temporada aquí en Burela? Como yo aquí. Mira, jugar en Leganés solo 4 meses, pero para mí es muy bueno, empieza como para estudiar un poco idioma, para estudiar futsal de España, porque es muy diferente. Para mí en Ucrania y Rusia es muy diferente el nivel y trabajo y todo. Campeonato de 17 equipos y equipos no muy diferente nivel. Entonces, cuando voy a Burela, para mí un poco mejor, y este 4 meses Leganés ayudarme para un poco adaptación, pero también muchas cosas diferentes y personas, idioma, todo. Necesito trabajo ahora 5 meses aquí, cada día mejor, pero No como yo quiero, necesito más, sabes? Bueno, fuiste elegida mejor jugadora de Ucrania en 2008, 2010, 2015, la mejor jugadora de tu país, de Ucrania. Sí. Bueno, ¿qué tal está el nivel del fútbol femenino, del fútbol sala femenino en Ucrania, en tu país? Ahora. Ahora yo un poco triste porque nuestro país tiene muy, muy mal nivel, solo dos equipos muy buenos, dos equipos, y entonces tenemos ahora campeonato, primera división y algunos equipos de segunda división juntos. Y por ejemplo, una partida resultado 18-0. Tú puedes imaginar que es partido, es no normal. Entonces, una razón que nuestra selección también no puede jugar bien porque futsal de Ucrania no sé cómo develop. Desarrollarse. Sí. Le cuesta desarrollarse. Ahora, mira, no sé, pero ahora muy mal situación. No quiero, yo creo que un futuro mejor, pero ahora campeonato, no puede campeonato de dos buenos equipos, mejor, ¿sabes? Muy bien, no, pero no sé, yo espero que una cosa cambiar. Supongo que una de las diferencias que has notado con el campeonato español, haces referencia que en Ucrania solo hay dos equipos buenos, es la igualdad que hay aquí, ¿no? Muchos equipos que te pueden ganar, ¿no? En la Liga Española. Sí, pero aquí muy diferente todo. Y futsal más agresivo. Para mí aquí mucha tácticas, entonces es muy difícil para recordar todo. Y mira, Ucrania también, pero para mí ahora yo jugar un poco en Rusia y cuando mirar mucho jornadas de Italia y mi opinión que ahora es España es mejor liga de femenino, también masculino en mundial, porque mira, no hablar sobre Brasil es otra cosa, pero para mí ahora nivel de futsal femenino es mejor aquí. ¿Qué jugadoras te han sorprendido más aquí en España, las que más te han gustado, tanto de tu equipo del Burela como de otros equipos en la liga? No sé, todo equipo tiene buenas jugadoras, pero sí, verdad, para mí, cuando yo jugaba en Ucrania y en un día en diario yo leo que Selene, un mejor jugadora, y si yo recordar es 2009 año. Y cuando yo sé que yo jugar en Burela con ella, para mí es como porque yo respeto ella muy, muy mucho. Mucho. Y para mí, como me alegro jugar con esta chica. Y puede ser para mí, Selene ahora es una jugadora que me gusta mucho. Y para mí es muy importante jugar con ella, estudiar, ayudar y no sé, pero mira, muchas jugadoras aquí bien, pero puede ser, para día hoy es Selene. Bueno, lleva 6 goles en la liga por el momento, así que estás ayudando mucho en ataque, pero es una jugadora completa, ¿no? Que puede ayudar en muchas cosas, en defensa, en muchos aspectos en la pista, ¿no? Sí, yo, mira, pienso que jugar como universal, no ataca, no defiende, es donde puedo. Y trato de jugar muy bien en defensa y me gusta jugar muy agresivo en ataque, pero depende del partido. Bueno, Julia, pues muchas gracias por estar con nosotros, mucha suerte en ese partido de mañana a las 9 de la noche en el pabellón de Remedios. Muchas gracias. Bueno, pois recordade, mañá ás 9 da noite ese partido, partidazo, Ourense Envialia, Pescados Rubén Burela. Imos seguir falando de fútbol sala, imos xa co equipo masculino, para saudar, para conversar co noso convidado de hoxe, con Renato. Boas tardes, Renato. Boas tardes. Bueno, pois se o equipo feminino disputa un derbi a domicilio, pois o equipo masculino tamén disputa outro partido de rivalidade galega, neste caso ao calor da afición en Vista Alegre o sábado ás 6:30, 18:30 horas, Pescados Rubén, Noia Portus Apostoli. Bueno, final de primeira volta para o equipo de Juanma. O primeiro tramo da competición remata na casa cun derbi de contrastes entre un equipo, pois, da zona alta, que é o Burela, cuarto clasificado, ten 26 puntos, e o Noia, que está na zona baixa tratando de escalar posicións, é 13º e ten 10 tantos. Está a ter moitas dificultades para sumar o conxunto coruñés, pero vén de gañar, vén de bater ao Manzanares 3-1, ademais un rival directo dos noieses na zona baixa, polo que podemos dicir, pois, que foi unha victoria balsámica, non? Partido tamén moi especial, dato a destacar para dous xogadores do Noia con pasado burelés, dous mariñaos, o viveirense Cristian Chao e o focego Rubén Rodríguez Xuxa. Xuxa está a ter moito protagonismo, 13 veces titular, autor de 3 goles, pero Cristian, pois, despois de 7 semanas lastrado por unha lesión sen poder xogar, pois tamén está a remontar e facer unha boa tempada. Leva 2 tantos en 5 encontros disputados, un deles xustamente na pasada xornada contra o conxunto de Ciudad Real nesa victoria por 3-1. Imos falar entón con Renato. Bueno, o equipo non está nun mal momento, Renato, son 4 partidos sen perder, vén de empatar unha pista difícil como a do Betis, pero tamén son dous empates consecutivos, imagino que xa de algunha maneira necesitades sumar de 3 en 3, non? Sí, xa regalamos, por dicir regalar, xa regalamos 4 puntos, que perdímolos por fallos nosos no encontro, bueno, esta fin de semana pensamos en salir, dalo todo e non cometer os mismos errores que vimos cometendo estas semanas dos fallos de defensa e non perdonar as oportunidades que temos nós. Bueno, Noia é un equipo que está pasando aí mal, por recordar algúns números, é o segundo equipo que máis goles encaixa, leva 59, é o segundo equipo que menos anota, ten 27. Estalle costando moito sumar fora da casa, leva 3 puntos de 18 posibles a domicilio, e esa única victoria a domicilio pois foi na terceira xornada, así que hai 3 meses que non suma fora, non? Pero imagino que eses números a partir do minuto 1 xa non teñen significado ningún, non? No, pois, ganar fora da casa sempre é difícil. O que che veño dicindo, non tes que cometer errores, tes que ter un partido o mellor non de 10, pero de 9 telo que ter fora da casa, porque calquer error pódete penalizar, como eu que sei, unha quinta falta, un doble penalti, calquer cousa pódete penalizar, e entonces tes que estar moi centrado e non cometer errores fora da casa. E na casa tamén intentar non cometelos, que senón tamén nos perjudica bastante. Mais alá de todos eses números, falaba Juanma na prensa esta semana de que para el o equipo Noia sí que fai un bon fútbol sala. Quizá un pouco donde coxea nas áreas, tanto á hora de meter gol como de encaixar. Sí, eu creo que non están tendo suerte ahora mismo co gol, pero é un equipo que lle gusta xogar o balón, non rifa ningún balón. O mellor tamén eso tamén lles penaliza un pouco de non querer rifar balóns. E entonces eso que lle está costando así un pouco os partidos. <laughs> Bueno, ademais un derbi. Sempre se dice que son partidos impredecibles, non? Imagino que estás de acordo, non? Sí, van vir motivados, nosotros vamos salir motivados, queremos acabar ben o ano. E bueno, nosotros vamos dar todo en un derbi, non te podes esperar nada. Poden ter suerte eles, podemos ter suerte nós, pero eu penso que neste caso o que máis se sacrifique vai levar o partido. Mas Cristian, falabas da motivación deles, Cristian Xuxa que xogaron aquí, imagino que con moitas ganas de facelo ben aquí, non? Onde foi a súa casa. Sí, sempre é bonito agradar donde xogache unha vez. E bueno, esperemos que desta vez non lles toque. Que poidan facer en outro momento, non? En outro momento. Que valor lle das pois nestes partidos de rivalidade un pouquiño a afección, ao que poida aportar Vista Alegre, ese xogador número 12? A ver, Vista Alegre últimamente estase cheando bastante máis que antes. Que animaran un pouco máis, que están animando ben, digo, pero un pouco máis non nos viría mal nos momentos así decisivos do partido, cando está o marcador apretado,. Esos detalles, pero que este ano está moi ben a grada. Respecto do Noia, xugastes con eles en pretemporada, non? Un empate, como foi ese partido? Tiñamos poucos entrenos, eles tamén, foi un partido. Non sirve un pouco de Sirve bueno, pois pa de coller sensacións en pretemporada, pero non foi un partido. A ver, eu creo que non vai ser o mismo partido que deste fin de semana. Vai ser moito máis complicado. Pero bueno, non. Falabas de que o Noia pois, non rifa nunca o balón, non? Un pouco son as características dese equipo. Que características ten? Adáptase ben ao voso estilo, á vosa maneira de xugar? Adaptarse ben, me refiero que pode ser pois un rival que vos permita xugar un pouquiño máis, facer un pouco máis o voso fútbol sala. A ver, nosotros sempre intentamos xogar o balón, non, pero cando hai que rifalo por quedarte sin un apoio ou meterte nun lío, pois é mellor tirala fora que perdela que che metan un gol. Non sei, a ver, eles non lles gusta rifar o balón, e penalízalles a veces eso non quere rifar o balón, pero todos os equipos teñen un detalle que se lles escapa que o ve outro equipo, vamos buscar esas cosquillas. Un pouco aí pode estar a chave da victoria, non? Decías no sacrificio, supoño que tamén eso. En presión hai que dalo todo os 40 minutos e nunca rendirse. Acaba a primeira volta con este partido, despois deste partido, e acabou o 2017 tamén. Que balance fas do comportamento do equipo nesta primeira volta? Pois eu penso que é un balance bastante positivo, xa que demostramos o potencial que temos durante a primeira volta. Eu penso que aínda podemos dar un punto máis todos. Si queremos, podemos estar ao noso mellor nivel, pero eso é o que dicía antes miña compañeira, que despois perdes un partido e ao mellor te ves abaixo, non sales coas mismas sensacións, sempre sales coas sensacións de querer ganar, pero ao mellor non é o mismo o que transmites que o que despois pasa na pista. Bueno, chega un reforzo tamén a nivel ofensivo que trascendeu estas semanas, Héctor Albadalejo, imagino que pode ser importante, non, para o equipo e sobre todo, bueno, pois estabades moi fortes atrás. Sí. É unha das virtudes do equipo. A priori máis goles nunca veñen mal, non? Dicen que ten gol, eu espero que teña gol aquí no Burela, que meta moitos goles. Que lle vaya o mellor posible aquí con nós, nosotros vámolo intentar axudar en todo, benvido sexa. Bueno, a nivel personal, Renato, vas de cumplir 20 anos en decembro, se non me equivoco. Neste 2017 diche un pasiño adiante, non? Na túa carreira, temporada pasada con moito maior protagonismo en primeira división, este ano xa con tamén moito protagonismo en segunda, xogador novo, pero con importancia no equipo. Como foi ese 2017 para ti? Foi como os anteriores, sempre nos entrenos eu corro o máximo que poido, douno todo nos entrenos e despois pois venche a recompensa que son os minutos e xogar. Este ano tamén indo ben, estou contento e estou moi cómodo no campo e axudámonos en todo, así que non hai ningún problema. Bueno, nuns días, aínda queda, pero bueno, nuns días xa comemos as uvas, xa se acaba 2017, que lle pide Renato 2018? Bueno, pois pido que non haxa lesións e que ojalá ganemos todos os partidos da segunda volta e esteamos aí arriba. Voy a aprovechar para hacerle la misma pregunta a Julia. ¿Qué deseos hay para 2018? ¿Qué? ¿Qué le pide Julia al año 2018? ¿Qué deseos tiene para el año nuevo? No entiendo, perdona. Me refiero que acaba un año, acaba 2017, empieza el 2018. ¿Qué le pides al año que viene? ¿Qué te gustaría que pasase el año que viene? Que yo quiero el año que viene. Como deportista, yo quiero ganar liga, ganar de Copa de España. Para mí es como un sueño porque yo pensaba que tenemos ahora equipo que puede. Y entonces para mí es ahora más importante cosa y espero que yo puedo ayudar para chicas, para equipo. Este es mi sueño para el próximo año. Pero como persona, no sé, pero ahora mira, es vida como deportista aquí, tú tienes solo entrenamiento y aquí en Burela yo voy para jugar y otra cosa un poco menos aquí, pero. Bueno, chicos, pois moitas gracias por estar aquí, gracias Renato por acompañarnos. E moita sorte nese partido contra o Noia, recordade, ás 6:30 en Vista Alegre. Gracias, Julia, tamén por estar con nós. Vamos facer un pequeno descanso en Xogo Bonito, un minutiño, e falamos de baloncesto. Acabamos o programa con baloncesto. Radio Burela, 107.7 FM. Estades escoitando a emisora do corazón da Mariña. Escoitades Radio Burela 107.7. Estamos en Xogo Bonito, o noso programa deportivo que vos acompaña, como sabedes, todos os luns e todos os xoves ás 8 da tarde, conducido e dirixido por Ramón González. Traémosvos a actualidade deportiva de Burela e da súa contorna. Falamos de previos, falamos de resultados, falamos de xogadas, falamos de goles, falamos de fútbol sala, falamos de fútbol, de baloncesto e de todo o deporte que nos compita aquí en Burela e na súa contorna máis próxima. Lembrade que podedes falar con nós, chamarnos, darvos as vosas opinións, os vosos comentarios, falar cos nosos convidados no número 982 57 51 71. 982 57 51 71. Seguimos adiante en Xogo Bonito. Adiante, Ramón González. Pois despois de falar de fútbol sala con Julia Forsuc e con Renato, imos acabar con baloncesto. Boa xornada para o Club Baloncesto Burela. Imos repasar os seus resultados da pasada fin de semana. En segunda cadete masculina, o Hierros Ferreiro Club Baloncesto Burela foi adiado, así que mantén pois esa tarxeta o equipo cadete masculino de 5 vitorias e unha derrota. En segunda infantil femenina, o Burela 2004 endosou a primeira derrota do curso ao Club Baloncesto Viveiro e ademais a domicilio 34-81. E así as cousas, pois as burelesas son o único equipo invicto da competición, líder da táboa. O Burela 2005 enfrontábase ao Galén Ensino, pero o partido foi adiado e o equipo das rapazas no 2000, nacidas no 2005, pois ten por agora un balance de 3 triunfos e unha única derrota. O preinfantil masculino non competiu, volverá a suar na fin de semana do 13 de xaneiro, recibindo o Básquet Coruña. En segunda categoría mini masculina, victoria agónica por un só punto para o Club Baloncesto Burela fronte ao Ribadeo, 0-6, 46-45. Os bureleses comandan a táboa do Grupo Norte A, tamén cunha tarxeta inmaculada, 3 victorias nos mesmos encontros. Invicto segue tamén, pois neste caso con 5 victorias en 5 partidos, o equipo de segunda mini feminino que bateu ao Saneamento Sarria por un tanteo de 33-48. As burelesas comandan o seu grupo, o Grupo Norte. E isto foi todo por hoxe en Xogo Bonito. Imos deixarvos co programa Parolando de Pepe Peinó, que van falar de algo relacionado con estas datas, do Nadal de antes. Emprazámosvos a volver a escoitarnos, neste caso o xoves 28 estaremos aquí de volta en Xogo Bonito, falaremos da xornada que hai este fin de semana e de moitas outras cousas. Así que xa sabedes, se queredes escoitarnos, aí estaremos ás 8 da tarde, mismo dial, 107.7, o xoves 28, volvemos con máis Xogo Bonito. Moitas gracias por estar aí, ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.